Un placer para nós, para a Orquesta Alianza, que vimos desde Vila García de Arausa, estar con todos vos, vale? O primeiro que queremos facer, oye, pedir un aplauso para todos eses nenos e nenas, eu creo que eran nenos solo, non principé, pero que fixeron a primeira comunión, por favor, que suene un aplauso para eles, é un día especial, aplauso para os rapaces, e tamén un aplauso grandísimo para esta formación maravillosa Mestura de Nete, que son ese aplauso tamén para eles, por favor, compañeros. E agora imos a pedir o máis importante de todo o día e despois imos poñernos en vereda, vale, a facer música para bailar, para que disfrutedes desta sesión moi longa. O aplauso máis grande da mañá ten que ser para esa xente que traballou arreo, que traballaron como campeóns para facer as festas que vos merecedes. Que suene el aplauso para la comisión de fiestas, por favor. Pero bueno, entón que suban xa. Comisión, subide para arriba, veña, subide para arriba. Aproveitamos o momento. Pois mira, xa que van a subir, é mellor recibiros como se merecen. Un aplauso grande, veña. Solo subes ti, de valiente. Subes ti solo. Bueno, e o resto onde van? Aí, veña. Bueno, pois sube a comisión, van a decir unhas palabras. José. Está dando o seu remate final as festas patronales que fixemos, bueno, o mellor que poidemos, houve de haber para todos os gustos, a quen lle gustou, a quen non lle gustou, pero bueno, fixémola a nosa maneira. Queremos dicir, os gastos da festa de ayer e máis doxe son de 40.325 euros. E temos unhas cotas da parroquia de 11.255 euros. Entonces o resto ben vedes o que hai que traballar para poder facer unha festa deste nivel, vale? Se alguén quere xuntar po ano, que fale con nosotros sin problema ningún. Moitas gracias, a disfrutar da festa. Quedades na compañía desta gran orquesta como son Alianza, vale? Venga, vamos! Oye, cuidado, algún ha de pensar mal, 11.000 euros unha parroquia, se entras a 40 e pico mil, o aplauso ten que ser máis grande, dalle un aplauso de verdad, carallo, Bueno, pois agora máis importante que disfrutedes, para eso vamos a facer música, vale, suena...